Milleiros de galiñas quedaron liberadas do seu confinamento obrigatorio pola gripe aviaria, un encerro que durou 4 meses. En Galicia aínda quedan 40 concellos onde se manterá a prohibición de sacar os animais fora, preto de 20.000 explotacións. Este verán poderemos percorrer a pé ou en bici os 1.300 kilómetros da costa galega que van de Ribadeo a Tatuí. Trátase dun novo atractivo turístico que suma a nosa comunidade. O presidente Rueda percorreu hoxe o tramo entre Carnota e Muros. Allariz homenaxea un dos seus veciños máis ilustres no Día das Artes Galegas. Unha cámara regalada polo seu pai foi o inicio do camiño que converteu a José Suárez en vanguarda. Labregos, mariñeiros, protagonistas de vidas anónimas son o centro da súa obra. Boas noites, comezamos. As galiñas que levaban 4 meses confinadas polo perigro da gripe aviaria xa poden ser liberadas na maior parte do territorio. En Galicia mantense o confinamento en 40 concellos. No resto, a recuperación da normalidade vai mellorar moito a vida dos animais e tamén a calidade de carne e ovos. Nesta explotación de avicultura artesanal de Arteixo tiveron que confinar as galiñas no mes de novembro. E como a nesta, en todas. A disposición tiña como obxecto evitar posibles contactos das aves domésticas coas salvaxes, potenciais portadoras dun virus. Os avicultores tiveron que tomar medidas desde o primeiro día. Montamos este pequeno cierre nesta zona para que elas poderan polo menos estar un pouquiño fora, non? Porque sabemos que a galiña dentro, todo o día encerrada, pois ao final acaban picándose unhas ás outras. En 4 meses, ese espazo habilitado quedou limpo, sen comida, pero non podían pasar ao resto do terreo que se mantiña verde, ata hoxe. Se vos fixades a diferencia de aquela zona que lle acabo de abrir agora pola mañán cando soupemos a noticia do desconfinamento, está totalmente verde e están supercontentas. Foi pola mañán tiñedes que velas, foi abrilas e como cando os nenos salen da escola, empezaron a correr a xogar na erva fresca. As vantaxes da liberdade, máis calidade de vida para as galiñas, menos gasto para os avicultores que aforran penso e moita máis calidade dos ovos para os consumidores. Claro. Como lles dicíamos, o confinamento das aves de curral non remata en todos os concellos. Aquí en Galicia mantense en 40 municipios. Son os que están nas zonas consideradas de risco especial, que están en cor vermella no mapa. E tamén nas zonas de especial vixilancia, marcadas neste caso en cor laranxa. Son, como ven a maioría, zonas preto da costa, xa que nas zonas húmidas é onde máis posibilidades de transmisión da gripe aviaria hai. No QR que poden ver na pantalla poden acceder en detalle aos concellos nos que segue aínda ese confinamento. E hoxe tamén entran en vigor as novas medidas contra a dermatose nodular no gando. Refórzase a corentena para as reses que chegan doutras comunidades. A vixilancia obrigatoria pasa de 21 a 28 días e seguen permitidas as feiras de gando, pero só con animais de explotacións galegas. A conselleira do Medio Rural volveu a Bruxelas para pedir que cambien a enfermidade de categoría e que non haxa que sacrificar todos os animais dunha granxa cando se detecta un caso. Arranca a temporada turística que en Galicia ven cunha nova proposta para os que buscan destinos de paisaxe e natureza. Falamos do Camiño do Litoral, unha senda para facer a pé ou en bicicleta en 53 etapas pola costa galega a partir deste verán. Unha desas etapas é a que une Carnota e Muros, onde camiñantes e ciclistas poderán descubrir a fauna e flora da Costa da Morte e o seu patrimonio, como Faro de Lariño. Nos próximos meses estará lista toda a sinalización da ruta. Para que todo o mundo saiba onde ten servicios, onde pode dormir, onde pode comer, os sitios que máis merecen a pena visitar, onde se pode facer unha paradiña. Todo iso imolo ter disposto. Empresas, os 79 concellos polos que pasa e asociacións colaboraron coa Xunta no deseño deste camiño. Alfonso Rueda remarca que é unha mostra do turismo polo que aposta Galicia, sostible e repartido polo territorio. Non estamos obsesionados co número, nos gusta que nos visiten moita xente, pero queremos que os que veñan o pasen ben, repitan e veñan durante todo o ano e coñezan toda Galicia. Toda Galicia merece a pena ser coñecida e os concellos do litoral, agora con esta senda, moitísimo máis. O Camiño do Litoral percorrerá 1.300 kilómetros dende Ribadeo ata Guarda e convida a visitantes e galegos a vivir unha experiencia inesquecible coñecendo Galicia dende a costa.
En breve, contra a medianoite vaise reabrir o tráfico na Avenida da Pasaxe, unha das principais vías de acceso á cidade da Coruña. Cortouse o luns polas obras de ampliación do complexo hospitalario, pero estes traballos avanzaron a maior ritmo do previsto. Nun tempo récord derrubouse o chamado escaléstric do Chuac, e estas imaxes xa son historia. A falta de rematar de retirar os cascallos, a paisaxe cambiou por completo. Malia o custo das peaxes, aumenta o tráfico na AP9. Durante 2025 subiu un 4,7% a circulación de vehículos pola principal vía de comunicación de Galicia. Cada día empregan a AP9 case 25.000 vehículos. Iso tradúcese tamén en beneficios récord para a concesionaria. Audasa incrementou a súa facturación o ano pasado ata os case 232 millóns de euros. Seguimos falando de transporte na nosa comunidade. O clúster de turismo acaba de presentar unha proposta para mellorar as conexións aéreas nos aeroportos galegos. Propón especializar os aeroportos da Coruña e Vigo para viaxes de negocios e que o de Santiago quede para voos vacacionais. Consideran que, sendo complementarios, funcionaría mellor. Ademais, tamén piden que se nomee un interlocutor profesional que negocie directamente cas aerolíneas para captar novas rutas. Estas e outras medidas están incluídas nun documento elaborado por expertos do sector turístico. Na política nacional, as bases de Podemos, neste caso en Andalucía, autorizan ir na coalición por Andalucía nas eleccións autonómicas do mes de maio, en que están Izquierda Unida ou Sumar. Avalouno o 81% da militancia. Todos os partidos presentes na coalición reuniránse mañá para debater a integración de Podemos e terán que selar o pacto nun tempo récord, xa que teñen de límite para rexistrarse ata a medianoite do venres. A decisión de integrarse nunha coalición de esquerdas chega despois de que Podemos quedase fora das Cortes de Castela e León nas últimas eleccións nesa comunidade. Irán lanzou este mércores a maior ondada de mísiles contra Israel desde que empezou a guerra, coincidindo co inicio da Pascua xudía. O réxime iraniano nega que pedira un alto ao fogo, como comunicou Donald Trump a través das redes sociais, e insiste en que manterá pechado o Estreito de Hormuz. A Casa Branca anuncia que Donald Trump vai ofrecer esta madrugada un discurso á nación cunha importante novidade sobre a guerra. De momento, o presidente estadounidense publicou esta mensaxe en que asegura que Irán pediu un alto ao fogo. Tamén di que non está disposto a concederllo ata que se abra o Estreito de Hormuz. Unha información que o goberno iraniano nega por varias fontes. Na televisión estatal e tamén a través das redes sociais, Teherán desmente que teña intención de parar a guerra. De feito, este mércores, coincidindo co inicio da Pascua xudía, lanzou a maior ondada de mísiles contra Israel das últimas semanas. E mantén a ameaza de atacar unha vintena de empresas norteamericanas instaladas en Oriente Próximo. Estados Unidos persiste tamén nos bombardeos sobre Teherán e Israel intensifica a súa ofensiva sobre o Líbano. Un ataque ao sur de Beirut deixou este mércores 50 falecidos e 185 feridos. España queda fora dunha reunión organizada polo Reino Unido para debater posibles medidas para reabrir o Estreito de Hormuz. O encontro están citados 35 líderes mundiais doutros tantos países. A reunión terá lugar nas Illas Británicas cara ao final da semana. O Reino Unido aposta por unha desescalada do conflito para garantir a seguridade dos buques e o transporte de mercadorías a través deste punto. Bruxelas propón reducir a velocidade máxima nas estradas, restrinxir o uso do automóbil ou fomentar o teletraballo. A Comisión espera que estas medidas alivien o impacto no prezo dos combustibles que están deixando a guerra de Irán. Un mes de guerra deixa o petróleo un 60% e o gas un 70% máis caros, ou como calcula o Comisario Europeo de Enerxía, 14 billion euros. 14.000 millóns de euros máis na factura enerxética dos 27. E como non se pode actuar sobre a oferta, Bruxelas propón facelo sobre a demanda, é dicir, aforrar combustible. Para iso propón, por exemplo, baixar en 10 km por hora o límite de velocidade nas autoestradas, algo que xa se probou en España durante algúns meses de 2011. Moitos transportistas son escépticos. É verdade que algo menos consumes en litros,
pero hai que descontar o tempo que tardas máis. Xa pola conta que nos trae desde fai moitos anos tratamos de optimizar ao máximo. A Comisión recomenda tamén limitar a entrada de coches nas cidades segundo o día, fomentar o transporte en trens nocturnos ou de alta velocidade en vez do avión, ou teletraballar como fai Blanca, empregada agora nunha empresa británica que llo permite. Eu teño de exemplo que antes de traballar nesta empresa traballaba noutra en Madrid. Tiña que ir un pouco ás aforas de Madrid e tardaba como unha hora en ir e volver cada día. Bruxelas non ve con bos ollos as rebaixas fiscais nos combustibles como as aprobadas en España, porque non desincentivan o seu consumo. Estean ou non fundadas as esperanzas dunha fin próxima da guerra esporearon as bolsas de todo o mundo hoxe. O IBEX 35 español viviu a mellor xornada nun ano cunha suba de máis dun 3%. En Asia, os mercados repuntaron aínda máis e tamén Wall Street abriu este mércores a alza. A posible reapertura de Hormuz tamén aliviou a presión sobre o prezo do petróleo. O barril de Brent, a referencia para Europa, baixou ata os $100 despois de rozar este martes os 120. En este contexto internacional extremadamente tenso, a imaxe do día amosa dous mandatarios compartindo un momento divertido e relaxado. Son a primeira ministra do Xapón e o presidente francés facendo un xesto que conecta con millóns de seguidores de Son Goku, das bolas do dragón, a famosísima onda vital. Ten todo o sentido porque Francia e o Xapón acordaron hoxe reforzar a súa cooperación no eido cultural e Emmanuel Macron apostou por impulsar a comercialización de manga no seu país. Máis asuntos deste mércores. En menudo susto levaron os condutores que se cruzaron en Santiago cun coche en sentido contrario por a Nacional 525. E ademais, nun momento de tráfico moi intenso, co conseguinte aumento de risco para a seguridade viaria. A Garda Civil parou nunha rotonda de entrada á cidade e o condutor deu negativo no control de alcohol e drogas. Parece que foi un descoido sin intencionalidade, pero que puido causar un escenario dramático. Terceira xornada de busca do mozo que caeu o Miño cando facía unha ruta en caiac na Ribeira Sacra de Lugo. Os equipos de emerxencias traballaron outra xornada máis por terra, desde o aire e mesmo na auga, pero sen éxito, Alejandro. Sí, nova xornada de busca pero sen ningún tipo de resultado. Durante todo este mércores os servizos de emerxencia estiveron rastrexando esta zona con todos os medios posibles, pola auga, con mergulladores especializados da Garda Civil, tamén un dron subacuático e polo aire cun dron aéreo e tamén un helicóptero. Pero a orografía deste punto está dificultando moito estes traballos. Lembremos que un golpe de vento puido estar detrás do emborcamento deste caiac, un caiac no que navegaba tamén acompañado do seu curmán que sí logrou poñerse a salvo. Ningún dos dous levaba posto o chaleco salvavidas. Hemos incrementado al operativo algunos medios más, entre ellos los drones subacuáticos. Han participado los mismos efectivos que estos días de atrás, el helicóptero, el Grupo Especial de Actividades Subacuáticas. Levamos 2 días, como podes imaginar, unha traxedia, non? O primeiro foi o impacto shock, pero a familia está triste e ao mesmo tempo con un fío de esperanza, esperando que pase algo. E falamos unha xornada máis de narcotráfico. Esta embarcación que van ver cuberta cun plástico branco foi comisada pola Garda Civil en Salvaterra de Miño. Os axentes creen que se ia empregar como narcolancha. É un barco de 10 metros de eslora que pode alcanzar moita velocidade e que non ten documentación legal. A Garda Civil identificou o comprador, un cidadán residente en Ceuta, e tamén a empresa fabricante e transportista. Estiman en 30.000 euros o custo do barco. En Almería, unha persoa faleceu e outras 3 quedaron feridas graves tras a violenta explosión rexistrada nunha cafetería próxima á Praza de Touros. Ata o lugar desprazáronse servizos de emerxencias e técnicos especialistas en desactivación de artefactos explosivos que inspeccionan o lugar para coñecer a orixe da deflagración. As primeiras hipóteses apuntan a unha bombona de gas. De volta en Galicia, un preso con antecedentes violentos e vese que tamén en plena forma logrou fuxir do cárcere de Monterroso despois de saltar un valado de 6 metros. A fuga durou pouco. Iso si, adentrouse no monte que arrodea a prisión, pero ali xa o estaban agardando varios funcionarios e gardas civis que o levaron de volta para o cárcere.
Demasiado esforzo para pouco rédito. O preso era novo na prisión, chegou a Monterroso desde un cárcere do País Vasco e ben por non adaptarse, ben por querer coñecer a vila, decidiu fuxir. Para iso tivo que saltar 2 valados de seguridade e unha espiral de arame. Un salto de 6 metros que dá conta do seu estado de forma. Ai, tiña que estar, que senón non salta, se está como a mí non salta. Que nos enseñe, porque estou mirando de ir ao gimnasio, que aquí en Monterroso non tenemos, que nos enseñe como va. Claro. Unha vez fora adentrouse no monte, non puido ir moi lonxe nin tampouco esconderse. Un operativo formado por funcionarios do cárcere e axentes da Garda Civil prenderono de seguido. Foi fácil de coller, que colleron de seguida ali aos medio kilómetro da cárcere xa o collera. Ali non se sale fácil ni se entra fácil, O fuxido chegou ao cárcere de Monterroso despois de protagonizar varios incidentes violentos na súa anterior prisión. Un tipo de presos pros que o cárcere de Monterroso, segundo os funcionarios, non está preparado. No tiene sentido remitir a tanta gente o enviar a tanta gente con un perfil encima complicado a centros como Monterroso, que es un centro con una categoría como de un CIS. Pero hay 50 o 60 internos cuyo perfil no se adapta a Monterroso. Ademais, os funcionarios tamén denuncian a saturación da prisión. En la muerte de su hija. Alfonso Basterra non sairá de momento de prisión porque a Fiscalía recorreu o permiso penitenciario que pediu. A Fiscalía di que non hai motivación suficiente para ese permiso. Non ten a valoración favorable da Xunta de Tratamento do Cárcere de Topas, no que cumpre a condena polo asasinato da súa filla Asunta en 2013. Ademais, a Fiscalía lembra que Basterra segue negando o crime polo que foi condenado a 18 anos e que aínda non cumpriu as 3/4 partes da pena. Agora ten que decidir a Audiencia Provincial de Salamanca. E presten atención se mercaron algún destes produtos de salmón afumado porque o Goberno lanza unha alerta por listeria. O lote contaminado vendeuse en toda España baixo 3 marcas distintas: Escandia, Gourmet e Carrefour. Xa o retiraron das tendas e na web da Axencia de Seguridade Alimentaria teñen todos os datos para comprobar se o que teñen na casa está afectado. De ser así, non o consuman. E se xa o comeron e teñen síntomas de intoxicación, deben acudir ao médico. Seguimos falando de saúde pública. Nacho Vidal foi condenado a 3 anos de cadea por traficar con cocaína rosa. Non irá a prisión porque a súa defensa e a Fiscalía chegaron a un acordo ca condición de que non volva a delinquir e de que vai a rehabilitación. En xaneiro xa tivo que pagar unha multa por tirar a barreira dun aparcadoiro cando ia bebedo e drogado. E ten pendente outro procedemento pola morte dun fotógrafo nun suposto rito do sapo bufo. Máis asuntos. Un dos clásicos da Semana Santa é a mostra de encaixe de Camariñas que este ano rende tributo ás palilleiras no comezo da 35ª edición. Patricia. Onde o fío se converte en arte. O lema escollido para esta edición 35 da Mostra do Encaixe que arrancou esta tarde en Camariñas. Por diante, 5 días dedicados ao encaixe, a artesanía, a moda, en definitiva, a cultura. Nesta xornada inaugural, o Concello celebrou un pleno extraordinario onde decidiu adicarlle unha rúa de Camariñas ás palilleiras, a Avenida das Palilleiras. Aquí, pola tarde, xa vemos encontros de palilleiras e tamén desfiles sobre a pasarela, un dos pratos fortes desta mostra. Estes días veremos as creacións de deseñadores consagrados, pero tamén de novos creadores. E ademais de todo isto, durante todos estes días hai un programa paralelo de actividades que inclúe, por suposto, gastronomía ou música. Nesta xornada inaugural, a música puxo a Luar na Lubre. É mércores santo e arestora están en marcha algunhas procesións previas ao chamado Triduo Pascual, composto polos días grandes, que son o xoves, o venres e o sábado. En Ferrol, ás 7, saiu da Igrexa do Socorro a procesión do Cristo dos Navegantes, que organiza a Confraría da Soidade. Recupera un percorrido que facía tempo atrás e acaba no Arseanal. En Ferrol, hoxe desenvolvense 4 procesións. En Lugo, ás 8:30 saiu da Catedral a procesión do Cristo do Perdón, que inclúe o rezo do Vía Crucis. Desfilan 2 pasos, o do Cristo do Perdón e máis unha piedade.
Allariz acolle o Día das Artes Galegas homenaxeando un dos seus veciños máis ilustres. José Suárez estreouse na fotografía logo de que seu pai lle regalase unha cámara por aprobar o bacharelato en Ourense. Converteuse en vanguarda revelando o mundo desde abaixo, labregos, mariñeiros, mulleres e homes anónimos convertidos en iconas, como este neno que pasou a historia como un símbolo do mar en sí mesmo. Suárez tirou as primeiras fotos na súa contorna, retratos das súas irmás e da festa do boi de Allariz, pero tamén pasarían polo seu obxectivo persoeiros como Miguel de Unamuno. Tamén retratou o Xapón da posguerra, a Sudáfrica do apartheid ou os gauchos da Pampa. A súa arquitectura singular e o uso que se lles daba converte os hórreos nun signo de identidade da cultura popular galega. Agora, ademais, serán recoñecidos como patrimonio inmaterial, unha figura de protección que promove o Ministerio de Cultura para todos os hórreos do norte da península. Canastro, Cabaceira, Canizo, Piorno, Espigueiro, Hórreo teñen tantos nomes como extensa a súa presenza en Galicia. Construcións singulares que foron quedando sen uso ou perderen a súa función orixinal. Isto débese ao potencial que tiña no seu momento pois o millo. E o millo non solamente representaba alimento para os animais, senón tamén para as persoas. Hoxe en día, o Concello Ourensán de Avión presume de ser un dos que máis hórreos conservan en mellor estado. Máis dun milleiro concentrados en agrupacións únicas, como a este da Eira de Barroso, 28 canastros que permanecen no seu lugar orixinal. Contamos con 93 agrupacións de canastos. En este sentido, en estes momentos, polos estudios que hai feitos, convírtese pois no Concello con maior número de agrupacións de canastros significativos. Son informantes silenciosos do estilo de vida dos nosos antepasados que conectan, ademais, con outras formas arquitectónicas tamén tradicionais e tamén abandonadas. O que era a agricultura do millo, antes era de secano e despois pasou a regadío, supuxo facer quilómetros e quilómetros de levadas, dúcias e dúcias de muiños. Agardan que a declaración de Patrimonio Cultural se acompañe de fondos para a súa conservación. Unha noticia desta mesma tarde, Stellantis chama a revisión 77.500 vehículos híbridos en España por un posible risco de incendio. Son coches fabricados entre 2023 e 2026, unhas 700.000 unidades en todo o mundo de varias das súas marcas. Stellantis di que contactará de inmediato cos propietarios para que se acheguen ao concesionario para solucionar esta incidencia. Esta madrugada, ás 00 horas e 24 minutos, é dicir, ás 12:24 hora española, está previsto o lanzamento do Artemis 2. A misión da NASA levará 4 astronautas á órbita lunar por primeira vez desde 1972. 3, 2, 1, 0. Era 1972, máis de 50 anos despois da derradeira misión Apolo, a NASA retoma as viaxes tripuladas á Lúa. Un novo paso na carreira espacial para non só chegar á Lúa, senón tamén, se cadra, esperemos, establecerse ali. Desta volta non haberá aluaxe, mais pro divulgador Óscar Blanco un momento destacado será cando a nave sobrevoe a cara oculta da Lúa. Estará a 400.000 kilómetros da Terra. Neste caso van a ir un pouco máis lonxe por detrás da Lúa e, por tanto, vai a ser a misión que máis lonxe vai levar o ser humano. Científico para a Axencia Espacial Europea, para Alejandro a misión Artemis xa está a bater marcas. Vimos ter moita máis diversidade, obviamente, nos propios astronautas, cunha muller, cun astronauta afroamericano, tamén cun canadese, pero non só iso, senón que está máis aberto. Temos tamén tecnoloxía europea. O salto tecnolóxico permitirá obter imaxes nunca vistas da Lúa e do noso planeta. Incluso permitiron que os astronautas levaran os seus propios smartphones para facer eses vídeos, esas fotos, aparte das que se fagan con material oficial, non? Vamos ter unha sinal de vídeo en 4K que poderemos ver nas nosas televisións de aquí a uns poucos días. Nunha carreira espacial que segue mirar de esguello cara a Marte.
Chámase Lúa Rosa, non porque teña esa cor, senón pola floración destas datas en que estamos. Tradicionalmente, en moitas culturas de todo o mundo, está vencellada á fertilidade e tamén ao ciclo da vida. Ainda teñen tempo de velas aí un pouco antes das 9 da noite polo leste. Temos imaxe, ademais, de como se ve en Santiago a estas horas fermosas, en dúbida. Insistimos en que esta é a primeira da primavera, pero non a última. Que teñan unha feliz noite. Ata mañá. Fill my heart with song and let me sing.